tarde. É para mí un placer estar hoxe aquí presentando os estudos de Historia, que é unha materia a que dediquei prácticamente toda a miña vida, posto que eu entrei nesta facultade, na Facultade de Historia, no ano 80. É dicir que levo prácticamente toda a miña vida laboral e casi que a miña vida física vinculada a esta materia. Vou a facer unha presentación que intento que sexa o máis sinxela posible para que despois Tatiana, que é a miña compañeira que vai falar dos estudos de Historia de Arte, complete un pouco a visión xeral do que vamos a falar. A Facultade de Xeografía e Historia formouse no ano 1975 e conta con 3 graos: o grao de Historia, o grao de Historia de Arte, que é o de Tatiana, e o grao de Xeografía e Ordenación do Territorio. No caso do grao de Historia, para que os fagades unha idea, temos 110 prazas de entrada e a nota de corte o ano pasado foi de 9,4. Non os asustedes, as notas de corte subiron moito nos últimos anos, o que reflíctese en todas as titulacións, pero bueno, dentro do que é a Facultade de Xeografía e Historia sí que é a nota de corte máis alta. Vamos a ver agora o básico de como organizamos os estudos, tendo en conta que vamos a partir sempre en todas as carreiras, nesta en concreto, dunha organización que parte do sistema de crédito. Os créditos ECTS, que son os créditos que se crearon para facilitar o intercambio de estudantes entre as universidades europeas. Isto fai que, en realidade, o que estemos contando aí é o tempo que se supón que o estudante ten que adicar a cada materia. Como vedes aí, os estudos de Historia fanse en 4 anos. Todas as da facultade se fan en 4 anos e temos cada ano 10 materias organizadas en semestres. En realidade son cuatrimestres, pero, bueno, oficialmente son semestres. E cada materia ten unha carga de 6 créditos. Dentro das materias temos o que son materias de formación básica, materias obrigatorias e materias optativas. A meirande parte das materias son as materias obrigatorias, son as que todos identificades con as materias de Historia. Logo, as materias optativas son materias que teñen como obxectivo abrir un pouco o abano de posibilidades dos estudantes, para que non só traballen, digamos, os contidos clásicos da Historia por épocas, que é a base do noso programa, senón que traballen tamén cuestións máis particulares en función dos intereses de cada área. Nós estamos organizadas a nivel docente por áreas de coñecemento. Eu son, por exemplo, catedrática de Historia Moderna. Hai áreas dende arqueoloxía, prehistoria, historia antiga, medieval, moderna e contemporánea, e tamén hai un área de Historia de América. Todas as materias reflicten esa distribución por áreas, pero ademais temos algunhas outras materias que teñen especialistas de fora. Nos últimos anos non incrementouse moito esta posibilidade, porque agora mesmo estamos no proceso de reforma do plan de estudos. En calquera caso, se vos entrades agora en Historia, non os afectaría a posible reforma, porque aínda está en comisión interna, non se someteu a revisión ni por a Universidade ni por o Ministerio, e, polo tanto, simplemente que saibades que o programa o que estamos impartindo agora mesmo, dentro de 10 anos, pois, posiblemente sexa outro. En calquera caso, hai algunhas materias que non van a cambiar. Vamos a ver agora, moi rapidamente,
como temos organizadas esas materias para que vexades un pouco cal é a orientación de estudo, non? Bueno, isto é unha cousa que cambiou moito nos últimos anos. Vos estades asistindo ou asistichedes á reforma dos bacharelatos. Tamén, previamente na universidade, tivemos unha reforma profunda da maneira de dar as clases, de tal maneira que esta diferenza entre docencia expositiva e docencia interactiva é unha cuestión dos últimos anos. Eu, cando estudiaba, era docencia expositiva, é dicir, eran clases magistrais, aínda que tamén facíamos traballos, o que se chama ahora traballos colaborativos, o facíamos traballos de arquivo, é dicir, que eso tamén dependía un pouco da orientación das distintas materias e do que se quixera. Eu, por exemplo, xa no ano 83 fixen un traballo con documentación de arquivo, un traballo que agora mesmo se faría nun máster. Eu o fixen en terceiro de carreira. Quero decir que, bueno, algunhas das cousas novas non son tan novas, teñen moito que ver coa unha certa tendencia da docencia nesta materia, non? Como vedes aí, temos clases magistrais, outra novedade que son sesións de 2 horas seguidas, que é bastante pesado para o profesor, sobre todo cando tes varias materias, non? Eu, por exemplo, organízome facendo unha parada de 10 minutos, cada profesor acorda cos seus alumnos como van facer. Eu, por exemplo, falo os 50 minutos, paro, facemos un descanso, hai profesores que prefiren concentrar toda a docencia e deixar despois 10-15 minutos ao final para seguir antes. Eso normalmente é froito dun consenso e non está reglamentado. Si está reglamentado no horario, a diferencia de clases magistrais e de clases interactivas. É dicir, que normalmente as clases de docencia expositiva son de 2 horas, pero na docencia interactiva é 1 hora. É dicir, que eu, por exemplo, este ano dou Historia Moderna de España e dou un día, o mércores, 2 horas de clase expositiva, onde só falo eu, e despois, o venres, este ano tivemos mala sorte, o venres de 9 a 11 temos as interactivas. Entón, divídese a clase en 2 grupos, un grupo 1 hora, outro grupo outra hora, e facemos o traballos en grupo ou facemos actividades na clase, que pode ser de consulta de documentación ou pode ser dependendo. Eu, por exemplo, este ano cos de Historia de España estamos a facer un traballo co catastro de Ensenada, que está colgado en pares, é dicir, que podese traballar coa documentación directa, non? Pero cada ano vamos cambiando o que se fai. O que non cambia é esta división horaria, que eso afecta a todas as materias. E despois, o que se refire á organización dos cursos, en primeiro é o único momento onde temos integradas materias que non son especificamente de historia. Vedes aí que hai unha Historia de Arte e Cultura Antigas, hai unha xeografía no primeiro semestre, no segundo unha Historia de Arte e Cultura Moderna, outra xeografía do mundo actual, e logo xa empezan as materias especificamente de historia, arqueoloxía, prehistoria, historia antiga. Sistemáticamente, ao longo de todos os cursos, vades saber que hai esa repetición de 1, 2, en algúns casos 3. É unha división puramente cronolóxica, é dicir, que nos aquí seguimos bastante apegados a unha visión tradicional da historia, organizada por grandes áreas de coñecemento, e dentro das áreas de coñecemento estas materias que son materias obligatorias son materias que teñen unha organización entre alta idade media, baixa idade media. Por exemplo, eu que dou tamén Historia Moderna 2, que do segundo semestre, a Historia Moderna que vai da metade do século XVII a todo o século XVIII. Cada área fixo a división como lle pareceu convinte.
pero sempre tendo unha orde cronolóxica. Antes errei cando dixe que solo en primeiro había materias que non eran de historia. Tamén as hai en segundo, ademais da de arte, das dúas de arte, tedes esa introdución ao estudo da cultura escrita, que son clases de palografía e diplomática. É unha materia altamente necesaria para quenes traballamos antes do século XIX, porque é o que permite o estudo das letras antigas, da palografía, da diplomática, é un coñecemento que nos últimos anos experimentou tamén moitos avances dende o punto de vista do estudio, por exemplo, dos códices, etc., pero para nós, pensando en formar investigadores, o máis interesante é o seu carácter instrumental, é dicir, é unha materia que sirve para que a xente sepa ler a documentación do pasado. En terceiro, xa temos todas materias troncais, materias obrigatorias, materias que teñen que ver coas etapas da historia contemporánea, moderna, historia de América, historia de Galicia. A división de historia de Galicia 1, 2 e 3 ten que ver tamén coa cronoloxía. Entón, nos, por exemplo, o área de moderna damos historia de Galicia 2, a área de medieval dá historia de Galicia 1, e a área de contemporánea no curso seguinte dá historia de Galicia 3. É dicir, que temos todos os cursos, 4 cursos. A medida que vamos subindo de curso, cada vez a materia é máis de historia, é menos de arte, de xeografía ou de outros asuntos. E despois temos en cuarto, é o curso bastante diferente, porque xa temos a entrada das optativas e, ademais, o máis importante para o alumnado é cando se fai o traballo fin de grao. Ese é un traballo que vale 6 créditos, é dicir, como se fora unha materia, e que faise ao longo de todo o curso. Hai algúns que xa empezan en terceiro, pero, bueno, o lóxico é empezar en cuarto. Temos neste ámbito tamén 2 materias obrigatorias que son moi importantes, a que ten que ver cos aspectos metodolóxicos do coñecemento da historia e a que ten que ver co coñecemento da historiografía, é dicir, de como foi avanzando o estudo histórico ao longo do tempo. E todas as demais xa responden, xa vedes aí, ás preferencias de cada área. Por exemplo, nós damos economía e sociedade na época moderna, os de contemporánea dan guerra, violencia e memoria, é dicir, eso xa depende de cada área. No que se refire ao segundo semestre deste cuarto curso, xa vedes que é un semestre que ten menos carga de materias, porque se fai o traballo fin de grao, pero non só por iso, sino porque tamén neste segundo cuatrimestre de cuarto é cando se fai as prácticas externas. Nós na facultade temos a posibilidade de facer prácticas profesionais, prácticas, como vedes aí, en arquivos ou ben en centros de xestión cultural, editoriais. Son froito de convenios que ten a Universidade, a Facultade de Historia, que ten con esas respectivos institucións. E durante o tempo que levaría a facer unha materia na facultade, os alumnos ten que traballar nestes centros e reciben unha nota por parte do tutor que os recibe nos centros e teñen o asesoramento dun coordinador de prácticas na facultade. É unha experiencia que normalmente os alumnos agradecen moito, sobre todo aqueles que xa teñen máis ou menos claro o que queren facer. Interésame a investigación ou me interesa traballar en arquivos, pois se podo acceder ao Arquivo Histórico Diocesano, ao Arquivo Histórico Provincial de Pontevedra ou Universitario de Santiago. Digo diocesano porque estas son as prácticas deste ano. Outros anos tiñamos máis institucións e tiñamos o Arquivo Diocesano. O que pasa que a raíz da pandemia
moitos convenios quedaron en suspenso e estamos agora tratando de volver ao anterior, non? Ademais, a carreira, todos os graos, ofrecen a posibilidade de facer ben un semestre ou ben un curso enteiro fora da propia universidade. Isto se pode facer a nivel español, vedes aí que non se ve moi ben pola luz, pero temos prácticamente convenios con todas as universidades españolas, de tal maneira que cada ano sae unha relación de prazas SICUE en universidades e os alumnos que estean interesados poden decidir que, pois eu, en vez de facer a historia en terceiro, en vez de facer un semestre en Santiago ou de facer todo o ano, vou a facelo en Granada. Entón, faise unha solicitude e a adxudicación de prazas, normalmente hai 2, 3 prazas por universidade, a adxudicación vai por expediente académico. É dicir, que sempre neste tipo de intercambios sempre é así. No caso do SICUE non teñen unha dotación económica, é dicir que isto é como se un alumno de Ribadeo quere estudar en Santiago e se ten que pagar o aloxamento. O que sí paga a matrícula na Universidade de Santiago, pero esa matrícula lle vale para a universidade de referencia. Isto que pode parecer unha cousa pouco importante, non o é, porque o sistema universitario galego é un dos que ten as tasas máis baixas de España. Quero dicir que o feito de pagar a matrícula en Santiago e non Madrid, por exemplo, que é unha posibilidade, o adherir a Madrid, é unha vantaxe importante para os alumnos galegos. E despois, no caso dos programas de intercambio, temos tamén intercambios Erasmus con todos esos países que vedes aí, é o mesmo procedimento. Sempre saen unha serie de prazas en diversas universidades de todos esos países, non puxen a lista porque era moita, pero que saibades que, por exemplo, en Alemania hai 3 ou 4 universidades. Cada un delas saca 2 ou 3 plazas e a partir de aí se fai a adxudicación por orden. Neste caso, si hai unha bolsa de estudos, eu teño aquí a cifra porque non a lembro así de memoria, non? Vamos a ver, no caso dos alumnos que vayan un semestre, a axuda é de uns 1.000 euros se non son bolseiros do Ministerio e de 1.500 se o son. No caso dos países máis baratos, é dicir, hai unha clasificación de países polo nivel de vida e os gastos que supón. O máis que se paga para bolseiros MEC por un semestre serían 2.800 euros. E, polo tanto, unha posibilidade, tamén no momento da pandemia isto parouse, tanto o que se refire a enviar os alumnos como aos que viñan de intercambio, e a única particularidade, a parte da dotación económica do programa Erasmus, é o feito de que unha das cuestións que se exixe é o nivel de idioma. Cada universidade tende a fixar o seu nivel, é dicir que o mellor podemos atoparnos con que non todas as universidades exixen o mesmo nivel. Con carácter xeral, hai unha táboa na que se percibe, se especifica cales son as universidades o que piden, e os alumnos en función deso teñen que elixir ou decidir. Polo que se refire a parte de que se pode facer unha vez que se acaba a carreira. Bueno, temos aí todas esas saídas. As primeiras non hai que explicalas, que a saída e a docencia, eso, casi que vai de oficio, vai de suyo. Hai, sen embargo, moitas outras saídas, algunhas que nos últimos anos están tendo bastante presenza nos nosos estudantes. Ademais da investigación, que se pode facer habitualmente
se fai na propia facultade. Hai os traballos arqueolóxicos que tamén están vinculados ás facultades. Hai nos últimos anos unha certa proliferación, por exemplo, de empresas arqueolóxicas que teñen moito que ver co feito de que as grandes obras exixen que haxa un estudo previo da realidade arqueolóxica da zoa que se vai a excavar. Eso fixo que apareceran moitas empresas. A verdade é que con a pandemia algunhas delas o pasaron mal, pero bueno, foi un problema xeral. E o mesmo cabe dicir con outro tipo de actividades, de saídas que en principio non serían o primeiro no que pensamos, pero que nos últimos anos están tendo bastante recorrido. Por unha parte, todo o que ten que ver co da documentación, o de ser documentalista, o de adicarse a buscar información. A min, por exemplo, ahora xa non, porque xa lles dixen que non podía ser, pero era bastante habitual que os concursos de televisión, esos que fan preguntas, que nos enviaran a nos unha consulta, non? Porque eles miran en internet, ven a resposta e logo dicen que isto hai que contrastalo. Ben, entonces preguntaban aos profesores, esta pregunta, esta é a resposta, hasta que chegou un momento que, mire usted, contrata un documentalista e lle dá esa resposta. Entonces, ese tipo de actividades nos últimos anos, bueno, está tendo unha certa floración. E todo o que ten que ver coa xestión cultural e a asesoría cultural, o mesmo. Eu teño varias compañeiras que fixeron, por exemplo, unha empresa de investigacións históricas, que pode parecer unha cousa un pouco estrana, non? Vive de institucións, por exemplo, pensemos, ademais isto é real, non? Os que queren ter a denominación de orixe da Tarta de Santiago necesitan que alguén lles busque históricamente as orixes, pois eso o fan esas empresas. Ou unha comunidade de veciños que queren saber como se delimita un monte. Entonces, hai que ir ao catastro de Ensenada. Para eso ten que haber alguén que entenda o que di a documentación e poida interpretala. Por eso, nos últimos anos, insisto, sin ser unha saída típica de historiadores, o mellor ninguén pensa neso, sin embargo, si é unha saída que, bueno, está ofrecendo outras posibilidades. E, por último, temos a saída que, digamos, que é máis reglada, a que se refire á continuación dos estudos dentro da propia facultade. Neste caso, nós temos 3 másteres distintos, o de Arqueoloxía e Ciencias da Antigüedade, o de Historia Moderna, o de Historia Contemporánea. Son másteres propios da facultade e que todos eles son interuniversitarios. Por exemplo, eu dou clase no máster de Historia Moderna e dou clase aos meus alumnos de Santiago que están na aula, aos alumnos de Cantabria que están en Santander e aos alumnos da Universidade Autónoma de Madrid que están en Madrid. E hai profesores que están en Madrid e fan ao revés, que hai alumnos que están escoitando, temos por videoconferencia a clase, hai alumnos presenciais e alumnos que a escoitan ou a ven dende fora. E tamén hai na posibilidade dos másteres de cursar parte do máster noutra universidade. Por exemplo, no noso caso, agora mesmo temos 2 ou 3 alumnos que están na Autónoma de Madrid como parte tamén do programa SICUE, pero no apartado de másteres. E, polo tanto, isto é, digamos, grosso modo, a visión xeral dos estudos de como están organizados. Entendo que agora Tania vai a dar aquí unha visión máis de xente nova que o seu, e a partir deste momento os deixo nas súas mans e despois atenderei a todas as consultas que queirades facer. Grazas.
Bueno, hola, moi boas tardes. Benvidos e moitísimas grazas ao Concello e Universidade por acollernos e moitísimas grazas a Carme tamén por acompañarme nesta mesa esta tarde de venres que podíamos estar todos tomando sol fora e aquí estamos. Pero non vai ser en vano, non pasa nada. Bueno, tal e como dicía a miña compañeira, como se dixo na presentación, eu vou vos falar do grao de Historia da Arte. Veredes que moitas cousas coinciden, así que tratarei de non ser moi reiterativa e de insistir noutro tipo de cousas que penso que vos poden interesar. Vale, entón, bueno, o primeiro, por se non era evidente, compartimos facultade, arte, xeografía e historia, estamos dentro do que é a Améndoa, vale, que como chamamos a delimitación do casco antigo da cidade de Santiago, vale, co cal estamos dentro da parte histórica. Para que vexades un pouquiño, aínda que Carmen xa nos enseñou algunhas imaxes, estas serían algunhas das partes emblemáticas da facultade, que foi concedida, foi destinada á universidade como institución, tanto o edificio da facultade como da igrexa da universidade que está xusto ao lado, e durante o tempo da desamortización. Vale, aquí podedes ver pois unha das plantas do claustro, o interior do claustro e o que sería a fachada principal. Esta sería a nosa biblioteca, que é moi famosa por recibir visitas turísticas tamén, aínda que, bueno, isto empeza a estar un pouco regulado. E, por suposto, o Paraninfo, que é un espazo que toda a comunidade da USC pode utilizar, pero que, bueno, que é onde nos graduamos nós e iso sempre lle dá un punto, un éxito a graduación. Ben, entón, originariamente, o noso, bueno, digamos, a disciplina de historia como tal estaba contida bueno, como filosofía e letras e convertiuse como nunha titulación maior ao principios do século XX. Mais adiante, nos anos 70, separáronse xeografía e historia do que serían filosofía e filoloxía. E, bueno, máis tarde filosofía separaríase de filoloxía. E, en realidade, non fai tanto tempo que as nosas disciplinas estaban todas xuntas. Era unha licenciatura que tiña unha serie de anos en común e logo uns anos de especialización en xeografía, en arte ou en historia. Ben, actualmente, como somos graos separados, ides ver que seguimos moi unidos para algunhas cousas, pero, precisamente, teño que falar das diferencias porque, senón, que sentido ten que falemos as dúas do mesmo. Vale. Entón, igual que o grao de Historia, falamos dun grau en 4 cursos, prácticamente todos os graos son de 4 cursos agora mesmo, de 240 créditos, e que se dividen en 8 módulos. Antes de nada, cantos alumnos máis ou menos entran? Normalmente entran 85, e soen encherse as prazas na primeira convocatoria, pero, bueno, cunha media de alrededor dun 8 con algo, pero que isto non vos asuste, porque normalmente, pois por baixas, por eleccións, porque pois, de segunda ou terceira opción entras na túa primeira, as listas corren e podes entrar en segunda convocatoria cunha media dun 5. É dicir, se non entrades en primeira convocatoria, non vos preocupedes, existe todavía a posibilidade de que poidades entrar. Ben, entón, esos 8 módulos xa nos falan un pouco de que estamos a falar dunha carreira bastante interdisciplinar. Temos contidos de historia e de xeografía dos nosos irmáns de facultade, en primeiro e en segundo curso, como veremos agora. Temos contidos de literatura, temos contidos de música, de historia do cinema, e despois os que serían máis propios da nosa modalidade, que serían os coñecementos do propio feito artístico, e do patrimonio histórico-artístico, da historia da arte xeral, que son cousas diferentes, e, bueno, logo, evidentemente, pois, o traballo de fin de grau e as prácticas externas, que se parecen bastante ás de grau en historia, excepto que o noso traballo de final de grau é de 12 créditos, é dicir, equivale a 2 asignaturas, non a unha. Pero, bueno, isto agora non nos preocupa. Estamos moi pronto. Bueno, vese terrible. Non pasa nada. Traíamos aquí as asignaturas que tedes por curso, pero, bueno, esencialmente era que os contaba nos 2 primeiros cursos, faise máis ou menos por orde cronolóxica, e des ver
arte antigo, arte medieval, historia antiga, historia medieval, literatura antiga medieval, música, cinema, e máis ou menos completas en eses primeiros cursos. En terceiro atoparíamos unha variación que cando entramos cas asignaturas de patrimonio artístico, que son 3, legislación, patrimonio e museografía e museoloxía, e teríamos as 2 únicas asignaturas do grao que equivalen a 9 créditos en lugar de as 6, que serían Historia da Arte do Renacemento e Historia da Arte do Barroco, que o que fai que no primeiro cuatrimestre de terceiro teñades 4 asignaturas en vez de 5. Vale, porque a compensación de créditos ten que ser a mesma. Bueno, vou pasar esta diapositiva porque ninguén está vendo nada. Ben, bueno, esta tampouco se ve moi alá, pero non pasa nada. Vale, estes son todos os másteres que temos agora mesmo na USC vinculados á área de humanidades. Como veredes, e que moitos se os mencionou a miña compañeira, os que son propios da Facultade de Historia, e polo tanto, aqueles aos que vos tamén podedes acceder, e dende arte e dende historia, bueno, é que ao final o mundo dos másters é moito máis interdisciplinar que outra cousa. Temos o máster de patrimonio artístico e arquitectónico, o de historia contemporánea, que o bichedes antes, o de arqueoloxía e ciencias da antigüedade, porque dende arte tamén podedes acceder, e o de historia moderna, que tamén se mencionou. Pero a maiores, gustaríame mencionarvos o de estudios medievais, que de feito foi o que cursei eu, por se alguén ten algunha pregunta, que oficialmente está basado na Facultade de Filoloxía, pero en realidade é un conxunto de estudantes de historia, de arte e de literatura. E hai moitos máis historiadores e historiadores da arte que filólogos, normalmente. É difícil atopar un curso que teña máis filólogos. Entón, é unha opción que tamén existe para vos. Ben, bueno, SICUE, evidentemente, o sistema é exactamente o mesmo. Entón, a que universidades podemos ir? A todas aquelas universidades españolas que teñen un grado de Historia da Arte, que son estas que vos traio no cadro, que non son poucas, así que, efectivamente, poderíais estar ou ben un ano ou ben un semestre noutra destas facultades de España. Erasmus pasa exactamente o mesmo. O máis acuciante, o máis reclamado dentro do grado de Historia da Arte, Italia. Ten bastante lógica. Pero sí que é verdade que agora mesmo está tendo un repunte a solicitude para facer Erasmus en Berlín, en outras zonas de Alemania, pero bueno, hai moitos convenios e iso cada ano vais actualizando, entón é cuestión de estar atentas. Vale, tamén temos no último curso, igual que o grado de Historia, prácticas en empresa. Vale, estas son algunhas das institucións que teñen convenio ca universidade e onde poderíades facer. Pero, por exemplo, pois outro que ten moitísimo éxito, que creo que non está aquí, se non me equivoco, é o arquivo da catedral. E podedes traballar no arquivo da catedral, con documentación, ver como traballan as investigadoras, as bibliotecarias, todo o traballo de papeleo. Se vos gusta o cheiro a humidade, está estupendo. E ves as tripas da catedral, que iso sempre é moi bonito. Ben, e se non me equivoco, se hai algunha institución na que vos gustaría facer as prácticas, vos podedes facer unha proposta. Pero iso sempre tedes que miralo con moito tempo porque teñen os seus propios plazos. Pero bueno, pois se vos interesa que... Porque, por exemplo, imaginadevos que vivides, non sei, en Ribadeo, e tedes ali un centro de investigación e dicides, pois gustaríame moitísimo traballar neste centro de investigación ou neste museo de Ribadeo. Pois se propón e tedes un plazo para poder facer esta proposta. Vale? Así que non son opcións cerradas. Vale. Saídas profesionais. Bueno, agarrémonos. Sorpresa, a primeira non é a docencia. Vale? Agora mesmo, onde máis saídas atopamos é na xestión do patrimonio cultural. Por qué? Porque España é un dos países que ten máis patrimonio e cada vez
se institucionaliza máis, cada vez se busca máis o seu cuidado e invírtese máis nos centros de interpretación. En consecuencia tamén, informes histórico-artísticos. Isto vai da man do que falaba antes Carmen. Búscanse para diversos fines historiadores da arte que fagan unha serie de informes para ter unha serie de oficialidade para certos trámites ou por interés propio, porque realmente hai moita xente que ten cartos e gustalle saber as cousas. E isto está perfectamente tamén. Ben, documentalista, exactamente o mesmo que os amigos de historia. Obviamente, museos, o mundo da museoloxía é un campo onde tamén entramos nós e que ten moitísimo que ver co patrimonio. O mercado da arte, aquí xa falaríamos de galerías, de casas de subasta, de anticuarios. Bueno, un traballo moito máis de economía, pero que a través do máster de patrimonio apréndese, digamos, a esta especialidade. Ben, as peritaxes, que sería un pouco na mesma banda, é dicir, teño este cadro na casa, quero vender este cadro, sei que ten certo valor, pero necesito alguén que me diga canto pode custar isto. Historiadores de arte. Arquivos e bibliotecas, evidentemente. É dicir, ao final, todas somos historiadoras, con ou sen apelido. Temos toda a formación para poder traballar en arquivos e bibliotecas. Iso sí, lembrade que en España, para traballar en arquivos e bibliotecas, hai que pasar por unhas oposicións. Pero, xeralmente, a maioría das cousas que ides ter que preparar para as oposicións danse durante o grau. Entón, que ninguén se asuste. Ben. Logo está a Brigada de Patrimonio Histórico, que é o corpo nacional que se ocupa de vixiar e de penalizar a xente que provoca danos no patrimonio, nos bens de interese cultural, bueno, todo este tipo de aventuras que tiña unha virxe na igrexa do meu pobo, pero estaba máis coidada na miña casa. Puxen aí encima da chimenea. Bueno, igual isto non está moi ben. Pois este tipo de cousas tamén podemos facelas, e entra dentro tamén do campo do patrimonio. Agora sí, educación secundaria universitaria. Por un lado teríamos educación secundaria a través do máster de profesorado, oposicións vía normal, que supoño que a vía que vos dirían a todos que é a máis lóxica, coas carreiras de humanidades en xeral, e universitaria, que xa sería a través dun proceso de doutoramento, facerse doutor, entrar en no mundo da investigación e nunha plaza nunha universidade. Vale. E por último, quizáis unha das que está máis en alza agora mesmo, que sería o mundo da divulgación, especialmente tendo en conta a alza das redes sociais. E non sei se coñeceredes algunha destas persoas, pero todos eles son grandes divulgadores da historia da arte, e, bueno, no caso de Miquel, de historia e arqueoloxía, pero vedes que non son xente descoñecida, senón que son xente que chega realmente ao mundo, á sociedade, digamos, non versada, e trae uns conocimientos académicos. Pois esta divulgación despois convírtese en libros, convírtese en guías, convírtese en todo tipo de plataformas, e vémolo todos os días, porque sí, logo está o youtuber que saca o libro extraño, vale, pero tamén hai youtubers que teñen unha formación e que utilizan as súas vías para facer traballo de verdade. Bueno, ser youtuber pode considerarse agora mesmo un traballo de verdade, pero esta reflexión para outro día. Vale, entón, agora gustaríame, espero non estar pasándome moito de tempo, pero gustaríame preguntarvos algunhas cousas. Primeiro, cantas de vos tivechedes ou estades tendo agora Historia da Arte no instituto? Vale, ben. A forma na que estudiades arte no instituto é basicamente ir aprendendo obras por orde cronolóxica, catalogación, fichas, aprende un ano e un autor, e unhas características formais, e onde está, porque se fixo e xa está. Sí? Mais ou menos. Parécese a iso, verdad? Ben,
Pois a min gustaríame que para rematar esta charla pensáramos nalgunhas cousas e que realmente a historia da arte non consiste niso. É dicir, non consiste en convertirse nunha máquina de memorizar, porque ademais estamos na era das tecnoloxías. Realmente, para saber unha data ou un nome, todos temos un móvil no bolsillo no que podemos mirar. Estudiar historia da arte implica aprender a mirar e aprender a ler as imaxes que temos diante. Calquera cousa, dende esta aula ata outro lado do Océano Atlántico, dame igual, é analizable. E temos moitas cousas que dicir sobre isto. Estamos nun mundo de imaxes, pero tendemos a ser logocéntricos, a centrarnos nas palabras. Entón, por exemplo, por plantexarvos algunhas cousas. Estudiando Historia da Arte, podemos entender por que estas dúas obras, que son o culmen da perfección dos seus respectivos momentos, e que seguro todos nesta sala coñecemos ou temos visto en algún momento, teñen a propósito un problema matemático de medidas para dar esa imaxe de perfección sen tela. É dicir, é unha imperfección perfecta. Ou, por exemplo, por que tantas veces se di que os cadros de Leonardo teñen esta aura amarilla que lle tan propia, que é estilística, cando en realidade é unha capa de roña que ten que ver co mundo da turistificación e da falta de coidados da obra de arte, porque debería estar como na imaxe da esquerda. Tamén podemos preguntarnos por que, cando pensamos nunha pirámide, pensamos directamente na imaxe da esquerda, pero non pensamos que hubo un paso intermedio, que é este, a pirámide non pirámide. Ou porque estes dous retratos non teñen nada que ver entre sí, e son de esferas completamente diferentes e podemos cuestionarnos moitísimas cousas entre as dúas. Tamén podemos preguntarnos por que a Idade Media se considera o período de escuridade, aínda se sigue utilizando como exemplo de falta de saber e de falta de facer as cousas, cando estes dous monumentos son de dous momentos moi longevos entre sí dentro da Idade Media. Eu aquí non vexo ningún tipo de escuridade, non sei vos. Ben, ou por exemplo, estas dúas imaxes que aparentemente teñen o mesmo tipo de torsión, están expresando a mesma idea e, sen embargo, teñen dúas ideas de espacio completamente diferentes, porque mentras unha fai un movimento centrípeto, a outra fai un movimento centrífugo. Tamén podemos explicar a través da historia da arte e a través da nosa mirada renovada e aprendida por que podemos saber que cadro destes dous foi pintado por un home e cal foi pintado por unha muller. E por que estes dous cadros teñen exactamente a mesma función. Ou incluso podemos debatir se as novas disciplinas ás que nos enfrontamos día tras día nas rúas, como pode ser o grafiti, a tatuaxe, ou incluso que Paris Hilton inventara o selfie, se son realmente discursos que podemos academizar ou simplemente cuestións que deben quedar relegadas a Twitter. E por último, a historia da arte permitirá-nos saber por que Encarnita fixo tan bo traballo protexendo o baptisterio paleocristiano do século I, e sen embargo, o Ecce Homo foi un terror. Moitísimas grazas polo voso tempo, estou dispoñible para calquera pregunta. Con respecto ao que falachedes, bueno, ambas as dúas dos másteres, das opcións que existen, se non estudas iso na facultad, bueno, unha carreira de Historia ou Historia da Arte, poderías optar a cursar eses másteres da rama de Historia? Normalmente todos os másteres establecen no seu programa
os requisitos que teñen que cumplir os estudantes. Depende do que pida cada quen, pero habitualmente tes que ter cursado historia, por exemplo, os que son de historia. Non ten por que ser que usaras historia en Santiago, ou pode ser outra universidade. E logo, digamos que faise un orde de preferencia, porque eu estou pensando que este ano, por exemplo, no máster de Historia Moderna temos un alumno de Ciencias Políticas. Entón, nós o que temos é prioridade os de Historia. O que pasa? Que moitas veces non se cubren as prazas. Entón, se non se cubren as prazas, despois irían outro tipo de alumnos. Que ocorre? Claro, no ámbito dos másteres xa a formación é moi específica. Entón, por exemplo, eu noto a diferenza, e para el tamén é moito máis difícil, o alumno que ven de políticas costalle moito algunhas cousas, porque o máster está xa moito máis enfocado á investigación. Entón, se ti tes que ir a un arquivo e non has visto nunca paleografía, estás limitado. Entón, por iso nós sempre preferimos que os alumnos teñan formación histórica, porque do caso contrario, desaproveitan parte da ensinanza porque non poden acceder. Entón, non é, na meirande parte dos casos, non é que se prive aos alumnos de acceder, poden facelo, pero despois eso plantexa problemas, porque non sempre hai unha correlación entre o que se quere facer e o que se pode facer. Entón, non sei no caso de Historia da Arte. Pois eu estou bastante de acordo. Creo que é máis unha cuestión de como se plantexa o máster de cara ao alumnado, se é un máster particularmente específico que xa está pensado para un alumnado cunha formación de historia, etcétera, ou se é algo máis amplio. Creo que a forma máis fácil de comprobar isto é evidentemente toda a información que vos dimos está na página web da universidade, da nosa facultade, e teñen os seus propios correos, dende os graos ata os máster. Entón, nas páxinas dos máster normalmente aparecen as listaxes de formacións que son benvidas con respecto ao contido do máster. Claro, entón, por exemplo, non é o mesmo, pois, o máster de Historia Contemporánea, que é particularmente específico, que o que vos comentaba de estudos medievais, que xa está feito pensando en que entre xente de diferentes ámbitos, e vas ter asignaturas de todos eses ámbitos, pero iso ben especificado nas páxinas e senón sempre podes poñerte en contacto. Non deberías ter ningún problema de entrada, pero a información pode pedirse. O traballo de fin de grado, a hora de elixilo, como elixes ti o profesor que queres traballar, o que queres facer en base a túa nota? Vamos a ver, cambiou o reglamento. O reglamento do traballo fin de grau cambiou, vou explicar o de historia, despois explicas ti o de arte, porque creo que hai diferenza, non sei, bueno, está máis ou menos igual. Bueno, o que preguntabas, todos os anos, a primeiro do ano, nos piden aos profesores que sinalemos dúas ou tres liñas de traballo fin de grau. Pois eu, por exemplo, teño unha liña que é o exército español na época moderna, por exemplo, e outra que é as institucións. Vale. Entón, eso publicase de todos os profesores. Todos os profesores temos a obriga de ofertar traballos fin de grau. E despois o alumnado escolle a liña. Ata agora, ata o ano pasado, facíase previo acordo co profesor. Eso significaba que se ti non querías cargarte de traballos fin de grau, pois o primeiro que chegaba decidía, non? Agora faise mediante unha reunión de todos os alumnos que teñen que facer o traballo fin de grau, e se fai por expediente académico, de tal maneira que o alumno que ten o mellor expediente elixe con quen quere traballar e a liña temática que quere traballar.
Despois xa se pon de acordo co profesor o que quere facer. Vaise baixando. Todos os profesores temos un límite de traballos fin de grau, entre un mínimo de 2 e un máximo de 5. Eu, por exemplo, teño 3. Entón, os alumnos escollen, a mí tócame o que sexa, é dicir, antes escollíamos un pouco en función do coñecemento do alumno, agora non, agora ve un alumno pola porta, tocoume e xa está. O profesor pode rechazalo por calquera razón, pero en principio normalmente non se fai. Pero sí, a inscripción é por riguroso orde académico, porque a máis, claro, a xente, eso é público, faise nun acto, nun salón de actos, no que se decide con quen se quere traballar. Non sei na arte. Pois en arte, polo menos cando eu rematei non era así, pero sei que tamén se fixo esa modificación porque en principio non había límite, era simplemente unha cuestión de conversación co profesor ou coa profesora con quen quixeras traballar. Pero creo que agora sí que está limitado, non sei se a 5, creo que a 3 traballos por docente, pero tamén se especificou que ninguén pode estar sen traballos. É dicir, que ti tes que ofertar as liñas como docente para que a xente poda traballar contigo. Agora ben, como di Carmen, os profesores teñen o dereito a rexeitar a unha persoa e creo que tamén se fai por, tendo en conta o expediente académico, é dicir, a nota media, nada máis. Pero eu sí que recomendaría que, independentemente da nota, se entre vos pois xa se están falando cousas, se sabe tal, ou sabes que eres a única persoa que vai traballar con un profesor ou cunha profesora, pois que antes incluso de solicitalo por educación, pois vas por ali e dixe, mira, teño intención de solicitar esta, sabes, porque sempre pode ser iso, que solicítelo ou quedes fora ou che toque, pero esa persoa non quera traballar contigo. Entón, é unha cuestión que está aberta ao diálogo, pero sí, agora temos unha burocracia moito máis rigurosa, porque de repente había profesores con 13 traballos de final de grau e claro, é inviable tanto para vos como para nós. Que non dixéramos ninguna das dúas. Iso que se tedes como algunha cousa que dixeras, eu quería escoitar falar sobre isto e non dixeron nada, sentidevos libres, que esta charla é para vos, non é para nós. Eu sí quero dicir, con respecto a isto, que nos agora presentamos, digamos, os aspectos académicos, pero logo a universidade e a facultade non só eso. Quero dicir que a universidade ten organizacións estudantís, ten actividades culturais, intentamos, cando hai diñeiro, facer cousas, intentamos tamén que se fagan, vos facedes moito, saídas de campo, querese decir que inténtase dinamizar para que a facultade non se xa só ir a clase, e salir e olvidar. Entón, facer un pouco vida de facultade. É verdad que estes anos de pandemia foron para eso terribles, porque foi unha situación moi estresante, vos a vivíchedes dende os centros e nos a vivimos tamén, pero o máis salientable é que curtou un pouco esa vida de facultade que había ata agora. E agora estamos intentando retomala. Hai moitísima actividade cultural, hai moita, veñen moita xente a dar conferencias, é dicir, deso si hai texto de concursos de vídeo, estas cousas se está traballando moito. Quero decir que o obxectivo é que os alumnos que estén na facultade non salgan da clase correndo, sino que fagan outras cousas. O feito de que teñamos as interactivas, que teñamos moitas interactivas e moito traballo
para usar a biblioteca e os arquivos tamén axuda moito nese sentido. Ben, queremos que a xente este cómoda no centro. En historia, la niña de investigación, as prácticas soen estar relacionadas con iso e logo a hora das salidas laborais suele haber pois oportunidades de hacer trabajos relacionados á investigación ou suele ser máis os exemplos que dices antes. A investigación reglada, para entendernos, é a que sae de facer o máster. Ti fas o máster, ti, cando rematas a carreira, tes que decidir. Quero ir a facer as oposicións de instituto, fago un máster de docencia. Ou quero investigar, fago un máster de investigación. Se fas o máster de investigación, o que tes que facer se supón que é unha tese doutoral. Entramos aí noutro campo, que é un campo tamén bastante complexo, que é o das becas para facer a tese. Nos últimos anos temos, por un lado, as becas do Ministerio, por outro lado, as becas da Xunta. Prácticamente, no caso do Ministerio, están en 1.000 euros ou por aí, un pouco máis, 1.000 euros ao mes. Quere dicir que vamos a decir casi que un traballo remunerado, non? E tes que facer a tese nun prazo de tempo concreto, que son 3 anos agora. 4 anos. Bueno, hai unha prórroga, pero o lóxico é facelo en 4 anos. Ti, unha vez que tes feita a tese doutoral, despois había a lóxica de acceso a digamos, a seguir investigando pola vía da facultade. Intentar seguir ligada a proxectos de investigación, porque agora todos os grupos de investigación teñen proxectos do Ministerio ou da Xunta, e a partir de aí poden contratar a xente. Vincularte a un proxecto, e despois de estar vinculado a un proxecto, ou todos estes programas que teñen de predoctorais, postdoctorais, Marie Curie, todos estes permiten seguir facendo investigación. É dicir, que hai unha vía, digamos, de continuación dos estudos e ir á investigación vinculada ao propio centro, e despois tes a vía, pois o que decía, que antes se veía aí o logotipo, de facer investigacións pola, digamos, a título particular. Eso é moito máis difícil, pero é posible. E despois hai a xente que está, por exemplo, no Instituto Sarmiento, que é un instituto de investigación, ou que pode estar noutros institutos de investigación. Eu teño, por exemplo, un compañeiro que está nun instituto de investigación mariña, pero traballando coa parte histórica. É dicir, que as saídas son bastante diversas, pero a vía, digamos, reglada, a vía máis lóxica é a de facer o máster, facer a tese, e a partir de aí solicitar unha beca postdoctoral, que podes facela en España ou fora, e por esa vía intentar acceder á universidade. Eso, digamos, que é o camiño clásico. Sí, a ver, eu engadiría que, vamos a ver, para entrar no mundo da investigación, cando decides facer unha tese doutoral, é algo que tes que ter moi claro, porque, como dixo Carmen, son moitos anos, é un traballo moi intenso, e conseguir un contrato agora sí que é máis fácil que noutras épocas, pero sigue a ser algo moi competitivo. E disto podo falar un pouco de primeira mano. Eu estou no meu segundo ano de doutoramento. O primeiro estiven sen beca, e prácticamente non puiden facer nin a metade do que eu plantexaba no meu cronograma de investigación. Este ano conseguín os 3 contratos, o do Ministerio, o da Xunta e un propio que sacou a universidade, a USC, que foi o primeiro. A verdade, estamos pendentes de ver, porque en principio sí que o van a sacar outra vez,
pero bueno, non dixeron moita cousa aínda. E aí tes que ver tamén que tipo de contrato pode ser máis interesante para a túa investigación, en que condiciones prefires traballar, aínda que agora están bastante igualados, efectivamente, pois máis ou menos cobras 1000 e pouco ao mes, pero bueno, por exemplo, o da Xunta é unha financiación maior, pero tamén é verdade que che pon outro tipo de límites, entón hai como moitas cousas que plantexar, e eu creo que o mellor que se pode facer agora mesmo, polo menos na nosa facultade, xa que se está promovendo isto, é que podedes seguir nas redes sociais a Asamblea de Investigadoras de Compostela, que son algo así como, digamos, o noso sindicato, e que fan charlas anuais sobre todo este tipo de becas, sobre o mundo do doutoramento, liñas de investigación, e senón tamén, por exemplo, en concreto a do Ministerio, a FPU, ten o Twitter de FPU Investiga, que teñen como tamén a súa propia de vía de consulta para a xente que o plantexa. É dicir, agora mesmo contamos con moitos recursos, pero é unha cousa que hai que ter moi clara, vale? Porque está moi ben investigar, se o que che gusta é maravilloso, aínda que sufras e te estreses polo camiño, pero é un pouco como casarse. Claro, porque pensade que invirtes na tese, nunha tese, o mesmo que no grao e no máster. É o consello que eu vos dou. Pensade as cousas e consultade cas compañeiras e cas profesoras, que para iso estamos. É dicir, é que ao final somos unha comunidade. E que, xusto falábamoslo antes, o que non queremos é que exista tantísima distancia entre o alumnado e o profesorado. Bueno, claro, eu estou un pouco no limbo, pero claro, pero podedes preguntar. De feito, eu deixo vos aí o correo. Queredes escribirme porque non queredes falar agora porque tedes medo da foto de Encarnita? Mandadesme un correo. Non pasa nada. De verdade, escribir é gratis, pola agora, comunicarse é gratis, e falar cas vosas profesoras é totalmente gratuito, e sempre ides a topar alguén que vos saiba dicir, non estades soas, é unha comunidade segura. Bueno, no meu caso quería coller a carreira de filosofía. Explicoume un profesor que podía pillar unha asignatura por ano de historia para ter créditos suficientes para recoller a titulación de historia e poder dar clases de filosofía e ademais de historia. Logo preguntei a unha persoa que fixo a carreira de historia, pero isto non me supo explicar ben. Eu non había oído falar diso. Entón, eu non sei se sabedes algo diso, porque estou no limbo agora mesmo. Eu creo que iso ten que ver con algo que había antes e que agora non hai, que era que había os créditos de libre disposición. É dicir, que ti podías coller créditos noutras carreiras, pero agora en historia, dende logo, eso non funciona. E ademais non coñezo casos de, digamos, non hai dobre titulación. Me parece que na Facultade de Historia de Ourense teñen a posibilidade de facer Historia e Turismo, pero a única carreira de dobre titulación no ámbito da historia. Nos en historia non temos créditos de libre configuración, que era como había antes, cando se fixo, pero que ademais eu creo que agora tampouco en filosofía, non o sei seguro. En historia seguro que non os temos, pero en filosofía non sei se lles queda algún. É que eso, precisamente o cambio foi facer as dobres titulacións, porque antes sí que se podía coller materias de outra carreira e facer, por exemplo, en filoloxía, si eso todavía existe, que se faz filoloxía clásica, despois podes facer un ano de filoloxía hispánica, podes ter as dúas titulacións, pero nós en historia eso non o temos. Creo que non temos, digamos, un intercambio nese sentido con filosofía. Creo que a dúbida pode vir por aí, pero o máis fácil é, se queres facer filosofía, escribir un correo á facultade e que che digan.
porque xa, non sei, non se me deu nunca o caso.